Bueno, efectivamente estamos xa no quinto día da intervención. A última vez que falamos estábamos retirando os niveis máis superiores do terreo, íbamos pouco a pouco avanzando. O que vimos unha vez que retiramos esos niveis máis superiores foi unha serie de enterramentos, de tumbas neste espacio que abrimos. Entón o que fixemos a partir de aí foi delimitar eses espacios e poñernos a escavalos. En concreto, de momento escavamos 3 deses espacios e unha vez que os abrimos e que vemos os restos que contiñan dentro, podemos determinar que dos deses individuos non se correspondían cos individuos que buscamos, e un terceiro, sabemos que se trata dun varón que cando morreu tiña menos de 30 anos, por tanto, podería ser algunha destas persoas, pero como ainda é cedo para poder afirmalo, o que fixemos foi extraer os restos, e será Fernando Sarrulla quen os estude en laboratorio, quen poida aproximarse un pouco máis a súa identidade ou dar máis datos sobre esta persoa. Nos outros dous casos, ao poder constatar xa en superficie que non se trataba das persoas que buscamos, o que fixemos foi volver a cubrir as tumbas que previamente houberamos escavado. O que vamos a facer é continuar abrindo as outras tumbas que temos identificadas. No espacio que temos aberto temos máis ou menos identificadas 6 tumbas, 6 enterramentos que podemos ver completamente, é dicir, que non está medio enterramento e outra metade nos pasillos, ou outra metade nunha zona que ainda non está escavada, tal. Entón, os que temos para poder traballar e abrir a totalidade da superficie son 6. Entón, o que fixemos foi abrir 3, e agora abriremos outros 3 de mañá e pasado para intentar, bueno, pues repetir ao final o que fixemos o luns e o martes. Primeiro, nunha primeira fase, aproximarnos ata o nivel onde poden aparecer os restos, e despois coa axuda de Fernando escavar eses restos, velos en planta e poder aproximarnos á súa identidade para poder determinar se se trata dunha persoa que pode entrar dentro das características que tiñan as 7 persoas que buscamos, ou xa determinar que non é o caso e xa non extraemos os restos. A chuvia para mañá, previsións, como planificades o día? Para mañá parece que sí que vai chover, por tanto, por eso a organización do traballo a estamos levando un pouco tamén desta maneira, e por eso agora vamos repetir entre mañá e pasado o que fixemos o luns e o martes. O luns estuvo tamén un día un pouco regular, con intervalos de chuvia e con algo de sol, entón o que fixemos daquela foi baixar a todos os niveis no que precisamente estaban os restos, pero sin excavar os restos, porque a chuvia pode deteriorar máis os restos do que xa están, que están, a verdade, que nun estado bastante malo de conservación. Entón, mañá, xa que vai chover, o que faremos será volver a excavar estas tumbas que están pendentes todavía hasta ese nivel no que previsiblemente están os restos, e xa os xoves, que aparentemente o clima será un pouco mellor, pois xa os retiraremos e, bueno, cando menos xa os excavaremos e os retiraremos e compre retiralos.